Ten aroma, ten sabor e ten nome. Café Penela. Máis de 50 anos ao seu servizo. Distribuímos dende Chantada. Café Penela, un nome para un café. Os veciños e a súa cooperación e experiencia son os verdadeiros artífices da Festa da Carne ao Caldeiro celebrada onte en Castro de Carballedo. A primeira hora da mañá acendeuse o lume para comezar a cociñar o prato tradicional e xa había reservadas previamente unhas 1200 racións e a previsión era dunhas 1500. O proceso consiste en agua sin cloro, espumala ben, botarlle a carne cando ferva o caldeiro, e depois está espumando todo o tempo. Carne que é de aquí, A carne de aquí, todo cae aquí e é de aquí, de Castro todo. Que máis leva a preparación do prato? Pois a carne leva pimiento, e un pouco aceite, se hai quen queira, e sal, non leva outra cousa. Nada máis? Nada máis. Non é que a carne sabe moito mellor que a leña, que a butano. Cantos kilos se fan de carne? Sobre 1000. 1000 kilos? Sí. Para canta xente? 1500 personas, contamos con 1500 personas. Son racións tamén? Sí, racións, sí. Carne cocida, o caldeiro, carne rechada e entrantes como a empanada e o caldo de carne foron as pezas centrais dun menú composto por produtos do municipio ou da zona. Queixos, pan e viño foron os máis comercializados. Nesta edición, demostrouse que se trata dun evento que a Asociación de Veciños Bubaíño do Castro logrou consolidar a través da promoción do rural. As altas temperaturas da fin de semana acompañaron a convocatoria e despois do pregón os comensais comezaron a ocupar a carpa habilitada para o xantar. Na cita, que ten un percorrido de 15 anos, estivo presente a animación, a música e a artesanía en diferentes postos distribuídos a carón da carpa. Durante a apertura oficial atopamos a diversas autoridades da política local e provincial. O delegado de Cultura da Deputación de Lugo, o nacionalista Mario Outeiro, amosou o seu apoio a esta festa gastronómica. Unha festa, ben intrincada cos sectores productivos desta zona, como é, a terneira, non? E, sobre todo, eu casi me acollo as palabras que dicía Ita na súa presentación. Unha festa que naceu nun momento complicado para o sector primario galego, que precisamente naceu para intentar promocionar a carne de tenreira galega, e que efectivamente atopase nun momento como este noutra encrucillada, non? O sector primario tamén, claramente por unha falta de apoio institucional. Si dende a área de turismo da Deputación de Lugo, pois colaboramos, xa dende hai anos con esta festa, porque non é só unha festa gastronómica, non? Porque falábamos antes, é que é unha festa que axuda a tirar do noso sector primario que está pasando un momento fastidiado. A crise notouse na afluencia de público a todas as citas gastronómicas nos últimos anos. Sen embargo, onte en Castro había un ambiente nada desprezable. O público degustou, sobre todo, a carne ao caldeiro, cada vez con máis sona o alto e ancho da comunidade autónoma. Imos comer a carne ao caldeiro, logo. Hai ambiente ou non hai ambiente? Hai ambiente, hai bastante. Hai bastante. Só desde aquí vides todos os anos, aquí? Todos os anos. Todos os anos non fallamos nunca. De maravilla. Como preferides, cocida, rechada? Cocida. Non engorda tanto. A cocida? Claro, normal que sí. E que tal o viño? Mira que somos de Chantada e vos salimos ali enseguidiña. O viño buenísimo. E Buenísimo. sempre vides a festa? Sempre, nós miramos todos os días a televisión 20 e mira, orimos salir de ali. Está boa. Eu non sei como estaba o ano pasado. Eres de cocida ou rechada? De calquera, son de moi boa boca. Eres de aquí, ti, de Carballedo? De Chantada. De Chantada? E vides sempre a festa? 3 anos seguidos. E volverás o ano que ven? Sí. Se hai que volver. Tienes que pagar a villambre máis veces. O sea, que o ano que ven teñen que cobrar, entón? Home, logo. Cobrar eu. Está ben. Que cobren. É barato. Moi ben. De verdade. Nito, as festas, moita xente retírase delas porque cobran como a tolos. E isto é que hai un precio moderado. Todo o mundo ten que ganar. Non roubar. Empanada de carne, está moi rica, E logo tocará carne, non?
Mas claro, a carne ao caldeiro é o que viñemos. Cocida ou richada? Non, a caldeiro, a caldeiro. O caldeiro, cocida. De sempre, vamos. O de sempre, a tradicional de sempre de fai moitos anos, de cando éramos rapaces pequenos. Eso desde aquí, de Carne? Si, eu son de Villaquinte. Originario de Villaquinte, aínda que non viva ahora en Villaquinte. Todos os anos vides aquí? Eu non son daqui. Non vimos todos os anos, pero bueno, este ano decidimos xuntarnos aquí toda a familia, entonces pois somos un número máis importante, máis grande de xente. Que gusta vos a carne? Moito, está moi rica. Fans número 1 de Tele20, me parece. Sí, A que sí? sí, yo, hombre. E que comedes? Carne ao caldeiro de sempre ou richada? Empanada tamén? De carne, por suposto, Sí. entendo. E como vos chamades? Jessie, Lía e Sara. Sara, Lía. E sodes de aquí as tres? No, é de Xantada, pero a miña mãe vive aquí. E sempre vides a festa, entendo? Sí. Despois chegou a sobremesa, a alegría e, como non, o baile. Pola tarde, moitos dos asistentes aproveitaron para pasear pola localidade e moitos dos que xantaron as racións de carne na casa e coa familia sumáronse á festa.